Somos un grupo para festa e con moita festa, así que somos os do Fuelle. Benvidos!
Gracias, imos hacer ese aplauso extensivo para Iago, que fixo o arranque solista. En pie, Iago. Ten 15 anos, por eso podemos dicir a idade. Dos demais xa non a dicimos. E Brais tamén. Os máis novos do grupo. Fenomenales.
Soy más alto que esto.
todos. Volven os cantantes e volven ao acompañamento.
nacidos e agradecidos. E hoxe queremos rendir unha homenaxe a unha persoa que é o pulmón deste grupo, é o pulmón da Escola de Música e tamén é bastante pulmón da Coral Albricias de Maceda. É o noso director Tito e vamos a dar un grande aplauso como homenaxe popular de todos os macedáns. Tito, vai por ti. É unha canción que lle gusta moito a Tito e a Pita o Comboio. Vamos a montar en tren e viaxamos por Portugal.
gracias, foi un placer para todos nós acompañarles nas Festas das Neves 2015. Moitas gracias por ser un público tan fabuloso como son vostedes. Moitas gracias. Cantamos outras e cantamos todos. Se cantamos todos, cantamos o Se Chove. É que lle fai falta o tempo a orquesta, así que vamos cantar unha rápida antes de que nos voten, non vai a ser que nos pechen aquí o escenario. Vamos ca Se Chove, agora sí. Saben cantar a Se Chove? Como é? Se chove, deixa chover, xorballa. Así, así, veña.
Gracias a todos, gracias a este público tan fabuloso. E podemos decir que o dito ese de que non hai ninguén é profeta na súa terra é mentira. Moitas gracias e ata outro ano. Agora quedades ca Orquesta Ledicia. Moitas gracias tamén a Orquesta Ledicia por a súa axuda e por permitirnos estar hoxe con vos aquí no seu escenario. Moitas gracias. Bendigo